Pater noster qui es in celis. In tentaciones, amén. Reza polos nosos benfeitores, polos amigos defuntos. Pater noster qui es in celis. In tentaciones, amén. Recemos tamén, rapaz, polos nosos defuntiños. Pater noster qui es in celis. In tentaciones, amén. E agora, Señor, se vos xa me desculpa, que foi, Pelucho? quería que ir a cociña a ver como vai o lume. Vai. Vou tamén con Pelucho. No, Rosilla, a pouco. A converseta, reina! Daré logo. De agora, ti, que estás de boda, que estamos tan claro. E que queremos ver, señor tío? Que digas a oración de Santa Bárbara Bendita. Outra oración, señor tío. Ben chego de oración por esta noite. E logo que? Logo que? Non pensa a noite que está. Se queres, digo yo a oración, para que ela proteja a miña noite. No, Como? no. A oración quero que a diga Rosiña, que está feita unha tucha. Unha tuzaré. Sí, que non sabes obedecer o que che manda teu tío. Non digai. Se que non fixe nada por ti, para. E ademais, que non sei que che pasa, É que me vai contar. O tío ten razón, porque ti. Por que o que, prof? Porque ti lle contestas a todo. Boa monxa vas facer ti, E o señor tío me preguntou algo, diciu. Claro, logo que che tiña que preguntar. Foi a preguntarme gallo. E que gusto vas ter ti, nena antolladiza? Que gusto usted? Pois o meu, claro está. O teu gusto. Que gusto vas ter, Mariola, vamos a ver. E logo gusta che cando ven o cirurxián a che sangrar, porque estás mala. E você sabe que non, E pero. o xarón, gustan os xaropes do boticario. Aborrezo deles, tío. Pero tomaros tomas, porque aí non me dis que non son do teu gusto. Porque sei que teño que tomar, porque me convén. Pois aí o tes. E você? Vai me comparar entrar nun convento con tomar un xarope? Claramente. Un paso a cero. Pero, Rosiña, hecho que máis te convén. Perdoe, meu tío, que diga que non. Nin é do meu gusto, nin é de razón. Perdoa, sobrinha, que polo teu ben. Eu sei destas cousas, e sei que convén. Non sei que lle diga. Nada hai que falar. Que quere que faga? O primo, e calar. Rosiña, tempero, mulher, fai como a mí. Eu quero, o tío quere que case, eu caso, é listo. Ai, sí, listo, era, che boa. E logo ti pensas que eu caso por un meu pé? Pois non. Aí o tes, o teu irmán, casa, porque é o que lle corresponde. E punto. Pois ese punto estará ben para ele, pero non para mí. Vamos a ver, Rosiña, sexamos razonables. Logo non se gusta o convento das dominicas da Nova. Non é que non me gusta o convento, señor tío. Ainda que sí, a igrexa é un pouco velha. Bueno, sí, aí estou a razón, A igrexa é unha chafallada de igrexa. É que está que se cae. Mira que eu teño dito a prior, É que se é por falta de mestres de obra que eu ainda te presento algún. Ai, sí, ese Fernando de Casco que trouxe você o outro día, era moi mozo. Pero que distón? Que flores son esas? Há 2 semanas de entrar no convento. 2 semanas. Sí. Está ben. Pero non me dixera nada, meu tío. Falei no coa priora e a onda. Venga, rapaz, vaya, Rosiña. Mais non amoles o teu titor. Fai o que digo. Toma o carácter, Ir ao convento, hecho mellor. Resígnate, Rosiña, é a bondade de Deus. Que vontade de Deus, a vontade de Dios aquí presente. Que é como Deus nesta casa, ven sendo o mesmo. Pero tío, non me leva nova. Xa te dixen que só falei coa priora. Pero ben recoñeceu você que a igrexa é bella e fea. Vale, bueno, sí, recoñezo. E se estou no coro se me cae cantando. Mentira. Sería unha boa desgracia, Cumpras a bondade de Deus. A vida é un balde de agua. Fala o pai, papai direito dunha torre. Resignación, Rosiña. Resignación, ela che boa. Rezo logo a oración de Santa Bárbara para que ela proteja a miña noite. Verdadeiramente a noite está ben fea, a noite está ben fea. Reza logo, Xoseiño, reza logo. Porque a estas alturas xa tiña que ter chegado aquí don Matías e a miña. Ven. Cristo Rei da Gloria, veo en paz.
acabo de lembrar, con toda esta parrafada, se me esqueceron, teño aí uns papéis no gabinete que atender, e se me pasou o tempo. Que contigo, Gracias. Coche, regalar el botellín a la gente te lo lleva. Cara de vaporillo. Rosina, Cristo Rey da Gloria, veo en paz. En paz, en paz. Trae a cobas, No, las orillas no. Sí, as orellas sí. No, por favor, no. Agora me mesco, por favor. É que me fa ver? Pois que un pouco do peo pola tua parte, eu. É que nena, eu non sei. Non sabes, por que non che convén? É que eu non sou como a ti, é que ti és un lume. Un lume. E serei, sí, e dime, que fai un lume metido nun convento? Eu que sei. Eu non sou así, eu sempre fui mansinho e ben mandado. E logo non son mansa, Pascual. Portero, és cando ti queres, pero portero, non vamos ser nin máis. Eu sei ser unha boa rapaza, me mandada de bo corazón. Eu son limpo, obediente, xeitosa. Se me levan con boa razón. Mas non podo aturar, aunque queira, que me fagan bailar o seu son. Interesen de renda fachenda dun vellote estirado aos nós. A miña irmãnciña non sabe ter paciencia. É que mellor vida pode ter, francamente, un calofrío polo corpo. Casareu, Deus bendito, e venir de casar, sino maldito. Decidei no meu tío, e calo, e non protesto, e quedo frío. Procuro unha muller de boa casa, e nome, e de bo ver. Eu non quero muller nin casamento, que andar comigo mesmo é meu contento. Eu aprecio as mulleres devotas cando as vexo na igrexa a rezar. Tamén me buscan as beatas que de cote se van confesar. Mas andar eu coa muller na casa, estar sempre con ela a tratar, compartindo a mesa e a cama, non vos sei conseguir, que será? Deus o quixese. Non diga tanto, polo que teño entendido unha muller máis feitinha. Ben fitinha. Iso digo, non se lembra dela. É que me vou lembrar, se cando viñamos para cá, era só tiña 4 anos. Agora andará polos 17. Sí, máis ou menos. Pois eu que coñecín a nai desa señorita. Ana María. Sí, era unha muller que entraba ben polo ollo, que non tiña máis alturas de mí. E cara? A súa afección os trajes. Como beata? Mesmamente. Bendita ela, se a miña noiva comparte esa afección, ainda poderíamos falar. E non importa que sexa feito por escrito. É iso, que máis está? Pois non crees que unha máis ter unha muller fiel que unha muller feitosa. Pero vamos a ver, digo, que queres que faga? Eu como muller? E foi o que famos con esas mulleres, como todos, vamos. Pois vai aburrimento, pelucho. Será como você. E logo non, andar de chismiños, palabriñas, miquiños, cala. Pois a maioría dos homens que coñece hacen polas mulleres. Xente vulgar que non ten altura de miras. A altura non a sei, pero mira está ainda bondo, porque se alguna vez cando pasa alguna pola rúa, vanse uns ollos pola rúa abaixo. Mortificación, pirucho. Esas miras levan tu inferno. Sí, señorito. Sí, señorito. Que xa mortifico que serán dúas boas cachetadas no medio nos morros que do pan por medio da praza. Sempre de bom humor. Tamén di o seu señor tío que a melancolía é pecado. Ah, o meu tío é un sábio. Non como o pai de você, que con perdón era medio tolerante. Volvemos a memoria dos mortos e esquezamos as súas tolerías. Ofrece-se algo, pois. Sí, quero retirarme a estudar no pasaje de Santo Agustín. Agostinho que dá ver os outros para cá. A morte no portel nos preparai. Eu non sei de ti. Pero David Porta sabe. E sí, señor. Vostede de garda e cando venga Don Matías e a miña noiva, ven a avisar. Tens que tragar sapos. Mellor tragar sapos que los ir pau do lomo. Pois eu... Que lle pasou a esa señorita? Obviamente non quero. Pois vaya, aviada. Sabes outro día, cando fomos os dous, a feira de San Fernando? Sí. Pois saliendo ben un mozo, Un mozo, a renejo, te demo. tan feitinho, E que máis? que semellaba ben que as palas botaban azúcar.
Azúcar, Virxe Santísima. Era mesmo como galán da comida do cego, como mercacho, sabes? Mesmamente. E mesmamente semellou que me falaban verso. En verso, Virxe Santísima. Era como un galán da comida do cego, como mercacho, sabes? Pero logo a señorita falou con home descoñecido. Podei, sí. Porque me quedara unha lubocha e foi todo sentir que era. Pero é unha lubocha. A ver, que me soltei para ver que facía. Pero foi tan galán. Pero a señorita andaba ben. Desde entón, todas as noites, eu comedia que me mercaches, para me lembrar. A ver que enamorado. Si o sabe o seu tío. O mellor non se tía moi. Era boa, señorita. É como un paso de comedia. De comedia, sí, ó. Se sabe que le veía a misa, que le veía a feira no canto ir a misa. Que pasaría? E comprei unha comedia. Que pasaría? Que partiría 4 guiadas no lombo, raio. É que vai ser de min, Perucho, porque eu debezo para topar de nova como tú. Estou namorado dun mozo gentil. Nin sei o seu nome, nin sabe de mí. Estou namorado do mozo que vi. Se vou ao convento, verei miña fin. A porta! A porta! A porta, Perucho, que gallos faz que non abres? Estou atando o zapato. Pois vai, date presa, que non ves que ese animal ainda me vai tirar a porta abaixo. Ou da casa. Xa vai! Pero, e por que non te das presa, condenado? Que o que faz? Atando o zapato e non poña nervioso que non atino. Pepa primeiro, se canto para as escaleiras ainda ben pouco se peche. Condenada sempre curas condenados. O abren a porta ou traen un regimento para entrar. Oh, esa voz de fato fichado é a de Don Matías. Vai rápido, Perucho! Xa vou, non... O video. No, pero que dis, bien? No, que imaxe queres dar o fidalgacho ese? Que imaxe imos dar? Se vai a señorita da casa a abrir a porta como se aquí non houvese criados. Venga, Perucho, vai a abrir a porta dunha vez. O abre baixinho o voto a Cristo que prenda lume o portón. Non lle poña lume o portón que os carpinteros están carísimos. Eu te miro. Eu paso agora. E que vai ali? Como é medio falto, seguro que atando na lúa. Pois que vai xerera, e que veña para todo, estar nesta sala e agora o que te corresponde. Vou ir buscar. Vai, Rosina. Aquí o señor Don Matías. Don Matías Francisco era de Villaga Mantilla. Iso ia dicir. Se me vai presentar ti non me entero. Señor Don Matías, prégolle que non bata nos meus criados, que aquí se hai que batir, xa bato eu, que para iso son o cabeza desta casa. Esas son as desculpas que merezo despois de meter aí agardando a festa da noite, se se dinar a abrir a súa porta. Poder esperar a ver como a mí. Bueno, foise cando se puido, non hai nada máis que dicir. E ademais, você deu mala nota a miña casa montando ese balbordo aí na rúa. Ai, sentou sobre iso Don Francisco. Moi finchado de Don Matías. Son fidalgo, así que son. Eu son o señor chantre dignidade da Santa Igrexa Catedral da cidade de Lugo. E o regidor da mesma Monforte de Lagos. Valente cousas. Capitán da milícia no Couto Valle. Pois eu son o secretario do moi ilustre cabildo catedralicio. Veña, Que veis, xa que veis. Pura máis ou menos. Veña, un fidalguiño con máis menos que máis. Se non fose por caragos ali. Se non fose polo casamento. Que faría que... Me dirías de as costas avaleadas. Don Matías, cuñado, irmán. Xosiño, como estás? Como estás feito? Don Matías, Xosiño, que guapa te ves. Cando estamos pasou? desde que viñamos para Lugo, cuidábamos así. Tería 5 anos, non máis. Si estás feito todo un cabaleiro.
sì, non mi dico porta mai. E che sono Algo fixo, pouca cousa. Ah, ma dall'inimico s'acceino di faccenda di un gioco. Dio! Devi! È che Dio, vuoi sentire me se acabamos di dire una piccola differenza. Cioè si sa che il figlio del nero sempre vende bene. Che ho sfidato sul chat, sempre compra. Signor Don Francisco. Señor Don Matías, Respéteme un nome. respete os meus días. Se non me respeta, solo por Deus que racho contrato de bodas a ver. Che dice mentira? Che sordo che te! A me non me libro di voi ninguém! Lo signore molto. Está decidido. Guarda lo che dico. Vostede è fatto. Che dice di? Che è meglio non è. Fidarmo ruin. E non me lo ripete. E solo por Deus que racho contrato de bodas a ver. Divina, ai celeste. Fidalgachos estragados de 200 apelidos. Tan soberbios e perdidos. Facen todos ata a fin. Eu. Senti. Tamén serei fidalgo de xenealóxica historia. E serán executorias os cantos. Proseguimos. Eu xa sei. É muito. Pensaba que a nossa família já está na boa. É por isso que vocês contrataram na romana. É así, é. Não me fermento. Por que dices iso? Não é evidente. Ah, fíjese, un pequeno desencontro que tivemos do Matías e máis eu. Efectivamente. Como que não? Ningún home, foi un momento de catarse. Pero que se fan furiñado do Matías e que de sacar os xenios mortos? Aí o tempo. Teteiro, se non me teteiro. É logo a boa negócio. Não é entender. Ma que diz la que non era teteiro. Traballaba niso, accidentalmente. E máis, vamos a ver, que son os guitianos? Os que eu saiba, Fidalgos é bem Fidalgo. Oh, sí. Tenho unha capela propia para ensinar. Qué manía con meterse no medio, qué barbaridad. Ponete cousas, cos cambios que ten, hai de ficar igual, para le dar comer a los niños. E quando teño un escudo, é que se sabe. Como alientado, con o abandono. Que vai ser lobo, home, que vai ser lobo. Os elefantes non se meten. Non é lobo, non é lobo, é can. Un can, e de palleiro, como a eles, que non sabéis unha mata de sanchadores en poleira. Ah, volviche. Fixeches... Ah, no. 8 reais inteirinhos. Ah, condenado porteiro. Da tua noiva, seu 8 reais inteirinhos que custou. Ave Maria Puríssima! Ma che ti passa, papà? O meu tio me come unha maçã baratinho. Mira, perucciata, vai a cozinha, e trae unha tixola. Para quê, meu? Para que la comer a cabeza aquí a este meu sobrinho, que parece que se lle remoran os cascos dentro da súa cabeza. Como, mano? Agarra. Vamos a ver. Tío biche, que Don Matías chegou sin a súa irmá. Foi a tarde, o porteiro da porta de San Roque xa pechar a entrada. Dicía que solo non entraba coche, carro nin carreta. Así que, como que facer? Pagar os cargos para que reconsiderar. Entendo. Él non vas a entender. Que generosa meu tío. Oh, que agarrado, Don Matías. Dixe que non tiña sol. Él diría a verdade porque seguro que lo levaba todo ben consigo. O coche estaba a pique sin chegar. Pero que faz aquí? Que faz aquí? Ahora, veña, vai fora a esperaros a darse luz.
E dici, segno, e leva la cara, lo dico. Che un po' pogliera a livello separato. Tendeiro, sapore tendeiro. Outra vez vai Pelucho na rúa, outra vez vai mollarse a cachorro, outra vez a morrer de frío mentras cae por iso entre bons. Peluchiño que está para todo na cociña co caso de fogo e nadie da gracia dicindo vai Pelucho dormir ao colchón. Pero, Outra vez pelo medio, que quere agora, señor? que che pareceu o Matías? É que me apareceu un home, Oxe, ven, dime que tal o bicho. vino ben que parece un dinosaurio. Non te semellou moi variado. Sí, señorita, vai ele a foto. Verdade que sí, un home como ten. Pero logo, a ver que tiempo. Non me lo sei referir. Non tanto, home, pero... Pero logo, a ver que tiempo. Pasa aí. Vou. Pero que, a que vas? Toque da media. A parir, sai a parir os seus cuñados, señorita. Como a parir? O dedos que vanse no mesmo, a señorita, conde. Hai un cóctel. Vaya, con quen comento logo este mundo. Vou entrar don Matías nesta casa e non sei máis de min, que me pasa. E penso no mociño do outro día e quixese que fose do Matías. Amor, que cruel amor que me atormenta. E me leva co vento de primavera. Como pode ser moixa unha nena que ten ganas do mundo probar? Lume novo me queima nas veas e me quere pechar a rezar. Un homiño que fose xeitoso, se puidese de viño topar, fuxiría como non de foto para reír vivir a gozar. Que dicía a miña sobriña? A ver, empezaba unha María, perdón. Pois por eso non teñas cuidado, que está a piques mesmo de chegar. A miña cuñada, que son? Você non os ten, pero para mí será como para unha nova amiga. Unha amiga. Sí, porque ela será unha mujer como a mí, nas miñas circunstancias, os meus problemas. En fin, poderemos falar das asuntos. Señorita. E además, don Matías, Aparte que menos me gusta este contrato. don Matías é así como tan... Vale. Tan valente, María Leva. tan... Tan aparvada te ves, José, mi sobrina. ¿A qué ven este país? Non sei costado, sí. Pues aquí, sobrina, más de que se cae arriba un balde de agua. No, Pero vaya lenta que estás feliz. Más de que se cae arriba un balde de agua. no, Pero vaya lenta que estás feliz. Entra un home pola porta e xa lle botas o ollo. Non ves que ides ser parentes? o señor tiene la boca. Sí, muller, sí. Ben tranquilo vou quedar, Cando que tes unha imaginación que hai que domar. Déixame tranquila a imaginación, que non lle fago mal a ninguén. Erache boa, Cando estás ti pechada nas 4 sagradas paredes do convento da Nova, aí sí que respirarei tranquilo, cando deixes andar por aí como unha camuxadora. Claro. Non é moi caso da viaxa, Paulina. Sento, dona María, sento, se fai o favor. Pero, vai o da Lorenzo Cociña, pregunta se está listo o chocolate que se encargue. Por favor, non a abajo, a viaxe foi moi longa. Xa, despois tivo que estar pechada no coche. Claro, unha desgracia. Unha sorte que non tivese sorte, digo solto, non? Unha sorte. Vale. Díganos algo, dona María, sobre a casa do seu noivo. O meu noivo. Sí, señorita. Sí, me dai o teu noivo, o teu prometido, todo un home, todo un mozo. Non te das queixas? Podes estar a contar. Estou. Un ramazolo así de marido non se vai faltar nada para gozar da vida. Que cousas dis, meu irmán? Pero descúbrase, dona María. Queremos verlle a cara. É que é algo tímida. Así de súpeto dame vergonza. Que recaptada. É que vergonza che vai dar, muller? Se estás como na casa de familia... Isto, non sei como irmáns. Moita paz e moita armonía. Por certo, don Francisco, ten você por aí o borrador do contrato de matrimonio? Teño, ainda que a você como irmán e parente máis cercano e titor da dama lle correspondía a facer o dote, tomeime eu a liberdade de ir facendo, redactando un borrador.
Pois quedaría un negocio redondo. Porque você destas cousas sabe un mundo. Nada, que experto eres, ni máis ou menos. Ah, bueno, si así se quere podemos pasar no gabinete e examinamos ali o contrato. Sin dúbida, vamos. Vamos, vamos. ¿Por qué no nos vamos a su cara, Ana María? Pero non me pensa de viaje, seguro que sí. Por iso tanto tempo. No que se verán feas, anda para tu mesma. Estás como un mono en feira. Non, a ti, O teu lado, o tenida fermosura. Que bo humor gastan vostedes. E vostede que linda voz. seguro que é como máis, claro. Non lle sei cantar na liña. E você non será aficionada á vida dos santos? Algúnas líneas. Non lle toles a cabeza, home. Vida de santo. Quero saber se compartimos gusto. Que é esa tú? A miña favorita. Pero ti que queres montar un convento na tua casa ou que? A min gusta a historia de Santa Bárbara, por esas cousas tan bonitas que di. De cando apechou o seu pai nunha torre e que afentou un rayo. A Santo Bárbara. Non, burra, a torre! Para borratina, vale. Perdoe, Mariana, as veces son un pouco brutana. Manqueina. Non, miña cuñada. E você, como se chama? Eu Rosa. E na casa, a Rosina. Pero vai ver unha flor de torre. Non di iso de a raíz de toxo verde é moi mala de arrancar. Os amoriños primeiros son moi malos de olvidar. E dirá, eu non sou experto. Pero vamos a ver, tú eres experto nada. Que linda é você. Ten uns ollos que mesmo namoran. Que cousas me di, Ana María. Como vai o navegante na noite na tempestade, buscando na oscuridade o socorro dun farol. Así son mesmo os teus ollos luminosos que marcan alarimosos feliz porto por amor. Festa! Festa! Festa ou morá? Ai, agora. Claro está! Peruchinho, chocolate! Un momento xa vai! Chocolate, meus señores. Veña viño, veña cá. É que a festa vai ser logo sin viño como brindar. Festa! Festa! Festa. Festa! Festa agora. Festa! Xa, xa. Non hai música. Pode cantar con Mariana? Pero que pides, Matías? Bota, nena, un... Eu non che canto, Que sosa? Perucho! Andre, Que faz? o chocolate? Barbadas! O señor quere brindar, sube logo túas xerras. Non é tempo de aforar, que suba 5. Deus santo! Ai! Non vacías. Hai que me ver a brincar, a dar voltas como todos. E a bailar e fachendar. Saca logo. Por José e a miña irmá. Viva Don Matías Sánchez. Viva a casa do Guillán. Viva do sangue pedroso. Viva a unión matrimonial. Hai un aire moi liviano. Niño querido que estás entre as fallas, morrendo de frío nun pobre portal. Que cantas, home, que cantas? Pasas la boca Nadal. Sí, unha bombilla 5 campesinas que tratar. Cantarás algo de amor que por algo vas casar. Eu vou sair un minuto. Você é meu tío. Ahora vai. Vou calentar o guapo. Non estou moi aprendida. Deixa os gravos girar. Deixa un momento, terminar. Espera, pero la niña no ten que sentar mal. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi. Do,
re, mi, fa, sol, sol, la. Glorida ingrata que opere un loureiro, meu amor herdeiro, non ti xoves coitar. Glorida ingrata que opere un loureiro, meu amor herdeiro, non ti xoves coitar. Agora eu tempo curchoso as cores, con la yo celone me pe procurar. Agora eu tempo curchoso as cores, con la yo celone me pe procurar. Que ben baila, don Matías. A Mancilla non é igual querido. Mariana, non está un caro. Deixa un pouco para os demais. Rataplan. Penserás que cando tempo técnica militar. Bailarás? Se ti queres. Só te ir mal non importa. Que é importante? Baila logo. Vaya, non. Ya non me acuerdo. Por favor. Unha vez e nada máis. A cumprir o seu gusto vai. Eu e te faz. Gloria te dora, calpere draga de veseixo, me deus de desleixo, en pago de amor. Gloria te dora, calpere draga de veseixo, me deus de desleixo, en pago de amor. Agora que eu tenho curchoso as cores, con la yo seguidor me ve procurar. Agora que soa se pegue por la idade, no emprende a verdade com meu coração. Que ben baila, Mariana, que vayas. Ojalá Deus o fixese, se te puidese eu contar. Viva todos os artistas. Viva a familia dos Santos. Vivan os Arias Mantilla. Ay, el Mantilla Guillán. Vivan as bodas e as festas. Viva a Unión Matrimonial. Pues esto fue así como lo dijo. Yo estaba cercado de inglés, que con carácter falaban como os caras na súa linguaxe. Guifá, dicían, para ver se con esas me rendían. Paiseu que son valente, cun golpe de escopeta catro dentes saquei o capitán que ia adiante. Aprendinlle a cartilla el ignorante. Ingleses a min, pois vai a mi coca, que garden a boca se van a atacar. Que con esta espada, pues, por fronte e costados con 7 furados os sei despachar. Que parece, meu cuñado? Si, non é culpa de xenear. Non te cortes. O que non acabo de entender é como os ingleses acabaron entrando en Vigo, sendo vostede a rocha que pechaba a porta, É que ainda por un portero que non había xente como a min. Como entendemos? O meu irmán, vaya, teño vida. Ti sabe ben, non, Mariana? Da bondo. Conste que antes de retirarme afundiste todo o barco. Por barco. Debíme su tripulación a todo. Non crea, cando me poño non hai que me vale. Pero, tumba. Así de grandes. É que santos son como meus puñetas. Eu, a todos os santos, e os ingleses cando recibiron a miña pedrada, a todos os damos. Pero como que é a súa pedrada? Pois sí, señor, a miña pedrada. Pero, isto é fabuloso. Completamente fabuloso. Marianiña, non lle des máis o viño que risco só. Seguramente é por iso. Que você... Eu non vou rir. Pois sí, é.
E tiene unha pedrada de zas dos barcos que estaban xuntitos. Os dous. Justo na liña da flotación. E os dous a pique. Meu tío, pero iso foi unha milagre, non vai lograr. Este que ser, porque si no, no me lo explico, Bendito sexa Deus nos seus anjos e nos seus santos. E non se esqueza da Nosa Señora de Monserrate, padroeira de Monfort. Bendito sexa. Amén. Seguro que puxo a forza do ceo no meu brazo. É você un héroe, meu cuñado Matías. Matías, muller, temos ser familia. É hora de nos deixar de cumprimentos. Sen cerimonias, o contrato xa está feito. Efectivamente. E mañá, a estas horas, Xosé e Mariana xa serán marido e muller. Brindemos logo. Brindemos, non tío. Brindemos, sobrinho. Vai listo o negocio. O noso placer. Brindemos. Brindemos. Estamos con corte. Xosiña Mariana. Marido e muller. Meu va. Eu vou por último. Ramón e os ratos xa teñen preparados as camas para os invitados. Ah, moi ben, sí, porque xa son horas de nos ir retirando, sí. E onde vai dormir Mariana? Prepararemos un leito no fondo. Para que queden só, e sabe que traballo? É o que hai. Non se hai outro sitio que sexa decente, sobrinho. Seguro que sí. E logo que durma no cuarto das criadas, é indigno e impropio. Por mí non se preocupe. Pois é que me preocupo, rin moito contigo esta noite. Dulciña, que lle queres? O cuarto fondo está ben. Alguna recomendación, señorita? Pois claro, Pois fala, sobrinha. pois a miña cama é suficientemente grande. Pois Pois que podemos compartila e así estaremos as dúas quentinhas acompañadas. Será moi boa idea. Non. Mariana dá moi mal dormir. Non falas idea, que lle teño moito agarismo. O cuarto do fondo estará ben. Non, insisto, miras comigo esta noite. En serio que non é preciso. En serio que estou dicida, e aquí aproveito para te comentar unha ou dúas cousas que já recordo. Dulciña, Que pasa? non aproveite para poñerme en pose. Como se pode pasar tal cousa? Veña, págase con Martínez, sobrinha, veña. En serio? En serio, non teño por que che levar a contestar. Grazas, meu tío. De nada, sobrinha. Perucho, está o meu cuarto, o meu leito, listo. Sí, aí pasamos os 42. Moi ben, pois veña. Se me disculpan... Ata mañá, señor tío. Deca mañá, sobrinha. Que mo respeto. Sabemos. Deca mañá, sobrinha. Ven comigo, pero vou falar con Lourenço, que teño invitado, que poña para o clipe. Vaya. Vaya. Que? A ver como te portas. Ti estás todo. Tolo é? Sí, ti. Porque a quen se lle con esta idea? Pois a mí, claro. Pois o que eu digo, estás tolo. Vale, pero ti E aceptaste. ainda non sei por qué. Queres que te explique? Por favor. Mira, non hai ni medio cuarto na faltriqueira e os xuros dos censos hai que pagalos. Maldito xuros. Malditos, sí, pero estamos enderedados hasta as oreitas. Por iso se concertou este matrimonio. Don Francisco ofreceuse a pagar todo. Todo. Absolutamente todo. Queren emparentar connosco para ser cuidados. Pero como vai emparentar connosco? Cal é o problema? Que eu son un home. Hai falas, procura logo que esta gente non se saiba, volve con ela. Condenada Mariana. Pobre, ela non tivo culpa de poñer un catarro que levas a tumba. E por saber, despois que imos facer? Xa cho dixen, despois marchamos do súpeto para Monforte. Como? Chegaron un mensaxeiro urxente que non, cunha carta que non reclama. E despois? Despois Mariana morre antes de que chegue a Monforte o seu marido. Non morro conto. Non sei se sairá ben. Eu tampouco. Peor sería... eu tampouco. Peor sería que os corvos dos curas da compañía non mandasen o alguacil para nos embargar a casa. Pero é que ademais... Que tes? Que estou namorado. E onde está o problema? Cando mora Mariana, te van a ser Luís e listos. Que estou namorado de Rosiña. Non, mamón. E xa sí. Chute si o amor de súbito. Non é de hoxe, estúpido. Ai! Incómodo es esto, por iso. Baby, that's my heart.
ocasións e tes saber colleras. Pero Aproveita. como vou aproveitar? Seguro que non rendí nada, era o segredo a tu O convento. convento, das bendito, non pode ser. Pois sí, ademais de última cousa. Que? Que se queres, préstasme prerrogativas a dormir a miña cama. Pero que dis, Fátero? Na escuridade non se notará a diferenza. Toleache, Matías. Non toleei, a rapacita me botaba o ollo, e penso que non lle faría repugnancia. Nin falar. Di que ella, senón, pero recorda, o tío e eu podemos aproveitar estas circunstancias. Estamos vendo por aquí. Estaba a acompañar a miña irmá mentre que você non iba por ela. Parece amar, o sea, Así son os queixeiros do Monsanto. que sentido? E você sabe que eu faría calquera cousa por satisfacer unha pedaguinha tan xeitosa. Care, Matías, que me dá vergonza. Que vergonza che vai dar? Cando penso nunha nena tan doce como a você pechada nas frías paredes do convento, Nin tan nena, nin tan doce, Matías. bueno, pois unha muller como a você, Verdade que é injusto. non é injusto, é aberrante. Pero que lle vou facer? Para todos son somente unha rapaza, tiña que facer o que me. Pois faga logo o que eu lle digo. É que me dice? Que lle vou dicir? Que ame! Ai, Matías, come você nun compromiso. A la lista, non ias dormir. Sempre que estáis dispostos a tomar plan. Sí o sí, vaite para o teu cuarto, non a mole. Ven logo comigo, Matías. E vou, sí. A ver, como se porta. Mala centella tabrase. Nada, non sei a mexer. A miña manciña non está moi mal dormida. Sí? Entonces, moves ti moito. Como? Te moves moito. Eu? O normal? Das moitas voltas. Non sei. Entonces, vamos a ver. Por que dice Matías que vas mal dormir? Non sei, Rosiña. Aparte, tampouco fagas caso de todo o que che diga a meu irmán. Por que non? Porque é medio tolirado. Pero que di? Tan ben plantado. Así che somella. Sí? Tan ben Un chapulleiro. Ben, ti falas así porque eu teño irmán. Eu digo sempre o mesmo, meu. Gústache. Quen? E quen vai ser? Matías. Matías. Vai, parece agradable. Eu que che parezco eu, Rosa. Sí, Sí, mírame ben. xa miro. E non hai nada en min que che guste. Pero, Peixe bendita, non pode ser, que xogo é este? Non é xogo ningún. Non digo que non me gustes, Mariana, pero... Non me chames Mariana. Entonces, como queres que te chame, Antonio? Mírame como me miraches na día de San Froilán. Peixe bendita, non pode ser. Sí que pode. Pero, Mariana, es cuspidiña que rapada. Son cuspidiño, Rosa, porque non son Mariana. Pero, Son Luis Jacinto Arias. que Luis, que Mariana, que ocorre. Da voltas a casa ao meu arredor. E xire, máis xire, nada. Ahorita só para comer no meu corazón. Rosa, é paseu, foi mentir, por Deus. Vestido. Sí, ya. Agarda, non mar. Ya non sei isto. Podo coger mar. Afástate demo, afasta de mí. Nin sei o que deixo, nin sei o que vi. Agarda, Rosiña, non marches así. Agárdame, escoita, non marches daqui. Afástate. Agarda. Un demo visión. Agarda, meu sol. Se Ti non me deixas que me estou mirando ata casa a ver que pasou. Acoga, Rosa. Eu son o que che devolvín a luva que che cae daquela. Son a mesma persoa. E esos vestidos? Asuntos do meu irmán. Non entendo. Pois ten paciencia, porque é longo demais para explicar nesta situación. Pero este, de verdade. Son eu en persoa. E chamaste Luis, sei. Sei que así. E ti chamaste Rosa, non? Entendeu ben, cabalete. Ao seu servicio, señorita. E agora? Agora podo decirlle que a quero con toda a miña alma. E você, don Luis, sabería ser valente e decidido. Por você, señorita. Sí, claro. Pois pida e próbeme. Sería que se librar unha da miña dun destino cruel. E arrincar a mesma das reixas do convento.
Pois logo, quería você secuestrarme desta casa e levarme con você onde lle praza, sen reparar en nada que non sexa o que eu lle pido. Sen dubidalo. Cando? Agora mesmo. Así, son malos. Sen máis, tes os cabalos do coche. Nas caballerizas están. Dous. Un para mí e outro para você. Aínda que estas saias van moi mal montadas. Pero para ela, imos logo. Bailamos, pero se você me permite, Que queres? antes le pediría unha prenda ya. E que queres, señor interesado? Quería a súa man, se me concede. Atrevido. Que me di? Que ella concede. Pois déame en adianto desa man seus brazos. O Zaino? Meu Deus, que é isto? Unha aberración! Meu tío, unha aberración nesta casa! Don Xosé, por Deus! Quen estimos, hermafrodita? Sácalo da miña vista! Perros de niño, que é o que pasa? Vamos que veros, eles son poucos, meu tío! No, saca esta cosa que metes aquí agachada. Eu non confío. Ya escuché. Un home, unha muller. Pero que cousa me montaches aquí na casa? Xúrolle, meu tío, que non agallei nada. Ves? Don Francisco! Pelucho! Pelucho! Ya sabía eu que iban a chamar por mí. Ah, e logo non. Mate a cena en serio. Vais a saber. Vais e buscas. Busco a tranca máis grosa que atopes. Para que, meu va? Non a subes, non a subes. Que vou fazer aquí unha desfeitas. ¿Qué pasa? ¿Qué estás en los lugares? Home! Don Matías, me pode vostede explicar que esta cousa que me introduciu aquí de contrabando? Vaya, sí que nos pregunta. Moi simpático. Que é esta cousa que me haga yo? A ver, puedo explicar yo si vos sois paciencia. Pois mira, a paciencia neste momento é un ben bastante escaso. Entendes? En primeiro, aí tes o meu irmán menor, don Luis Jacinto. O Luisinho! Ese mesmo. O seu servizo. E que fai o don Luis vestido de muller e facerles pasarnos dunha María. É que verá, tivemos un pequeno contratempo hai 2 semanas. Mariana colleu unhas febres na aldea e alá levou o noso señor. Como? Morreu? Sí, señor. A miña noiva, morta! Sí. Claro, se xa dias que escoito a miña oración! E o pensario, xa estaba cerca de Natal, era un mapa para botar o portero. Xa comprendo que para vostede sería un desperdicio. Completo. Claro, pensando, seguro que pensou que por prolongar a vida da miña como un mesiño máis ou menos que non pasaba nada, claro. Exactamente, pero iso comprendes. O que comprendo é que vostede é un desvergonzado. Meu tío! Que distín, monspina, monstro de desforza? Estaba abrazadilla ese, meu tío! Tienes que tapar os olhos para non morir por esa vergonza! Meu tío, eu quero a don Luis, que antes me tiro por la fiesta para romper as pernas, que vos se me lo convence. Señor Don Francisco, se ela se tira, vou eu detrás. E despois mandaron a peluche recoller os cachos. A ver, don Francisco, se xa razoables, que todo tan a maño. Si, home, si, falou a fundidor de barcos a pedradas. Xa me dicía amigo corazón que non me debía desfiar. Y este logo de mí, tío, de mí no meu corazón. De ti, cabezadora. De mí, podo ser rabuda, pero pensaba que soy sincera. É lo primeiro, se haría algo na Rosa, pasar con Rosa. Ah, e que lle digo a Fiona da Nova? Pois que o señor chama a Rosa por outro camiño. A razón da é de meu tío! Ah, sí, Xoseíño, eu viu antes de casarme da cura. Ese, segura. Sí, meu tío, cura! Eu quero ser como lo sé, non lle teño solución na vida! Pero vamos a ver. É o contrato, é o dote, é a finalía. A ver, se vos está conforme de pagar as nosas deudas, claro, fe. De los mediantes, se me permite, eu tengo sobrinhos cidadãos, eu non vou deixar a mamá. Estamos con cosas. Podemos casar. Eu podo ser cura! Podes descansar. Decídame, muller, resolva xa, estamos pendentes do que vai falar. Pois digo, que penso, non é unha matinal.
que este asunto feo me chega muy mal. Resólvame, tío. Teño que pensar. Estamos pendentes do que vai parar. O caso é moi feo para este lugar. A xente, ahora, todos. Que dirán? ¿Qué importa, tío? Pois ten que importar que eu teño un bon nome que debo coidar. Resólvame, tío. Teño que pensar. Pues que se acabe de tanto rayar. Pois échaslo. A ver como vai. E acabe este conto de tanto enredar. E viva Rosiña e Luños de Mai. E veñen as bodas e veñen casar. E veñan as festas e non falte pan. E chega o norte, chega o final.長い夜はもう明けた差し込む日差しが優しい眠い目をこすっていた何にも心配ない心配ないって冷たいグラス混ぜる二つ上がる音だけ聞かせてHey Siri重なるクラップ弾むリズムなんかいいよねいつかまたあの頃のように違うもっと楽しい場所へ僕が笑うと君が輝く愛のシンクロニシティ普通なし街へ飛び出そうShake it up baby 時を忘れ音に乗っていいよ Oh baby one more time Baby one more time 特別なパスなんていらないよ Shake it up baby 全て置いて踊り続けよう Oh baby one more time Baby one more time 霧が晴れない日にも果てしなく広がるスコー